Pois, antes de nada, moitas grazas á Deputación por favorecer que existan este tipo de actividades, tamén a Eva e o resto da organización por convidarnos a Maos a falar hoxe aquí, tamén a vos por estar hoxe presencialmente un sábado asistindo a este tipo de actividades e a xente que nos vexa despois cando os recursos queden subidos. Eu, antes de nada, presentarme, chámome Né, eu formo parte dunha cooperativa que é Maos Innovación Social, que temos a nosa actividade principalmente aquí en Compostela, mas tamén vamos a outras partes da Galiza, facemos diverso tipo de actividades, desde xestión cultural, pasando por edición, deseño gráfico, pero sí que é certo que unha das actividades que máis facemos normalmente son os roteiros. Entón, estes roteiros son roteiros moi variados que facemos para público xeral, pero tamén ás veces desde os centros de ensino, e por iso penso que nos chamou Eva hoxe aquí, pois nos din que é algo de interese tamén para o alumnado, entón tamén adaptamos eses roteiros ou creamos roteiros específicos para o alumnado. Todo isto comezou un pouco arredor de 2016, cando o noso Concello de Santiago de Compostela nos encargou un roteiro sobre o centenario das Irmandades da Fala, comezamos a adentrarnos un pouco neste formato e pouco a pouco decatámonos un pouco pois desa utilidade que pode ter vincular un espazo a contar historia, mas nós tamén temos esa parte de roteiros literarios, roteiros tamén arredor do cine, e comezamos a traballar máis con este formato. A día de hoxe xa temos máis de 25 roteiros literarios, históricos, sobre o cine, que recollen moito desa memoria, e que están principalmente centrados en Compostela e en Pontevedra. Hoxe aquí non vos queríamos facer como un roteiro arredor de todos os roteiros, porque despois vos deixaremos recursos por se vos interesa saber máis ou menos as concretas temáticas que tratamos, senón que queríamos darvos como 8 pistas, porque ás veces cando falamos dos roteiros pode parecer unha ferramenta interesante, mas tamén pode abrumar un pouco querer aplicala nas aulas ou querer aplicala en xeral. Entón, nós non seguimos un manual concreto para deseñalos, pero sí que con esta experiencia de ir deseñando varios, pois temos como algunhas pistas do noso método de investigación, de creación, que vos poden ser útiles. Entón, nós esta metodoloxía que utilizamos dividímola un pouco nestas fases, que poderían ser outras, pero para nós ten interese que sexan estas 5. Para nós o primeiro sempre é definir a temática da que vamos falar. Despois de definir esa temática, un pouco sempre intentar vinculala co territorio, facemos xa esa investigación. Unha vez recollidos todos os datos, pasamos a darlle como unha narrativa ou un fío que poida interesar a xente que poida asistir a ese roteiro, ordenamos un pouco todos os datos e todas as paradas que pensamos que podemos facer e pensamos ese cando e ese como. E arredor destes 5 pasos é que vos vamos dar estas 8 pistas por se queredes aplicalas vos. Claro, cando vamos a definir a temática dun roteiro, é importante que xa que facemos un roteiro, ou polo menos baixo a nosa perspectiva e baixo o noso xeito de traballo, que esa temática poida ser explicada nun lugar concreto, que teña certa vinculación co lugar concreto. Vou vos poñer así algún exemplo. Nos cando eu ainda non estaba na cooperativa, pero cando estaban comezando a facer isto dos roteiros, pensaron no interesante que sería facer un roteiro sobre a cultura galega no exilio. E pensado así en abstracto pode parecer unha idea moi interesante, pero claro, estamos en Compostela. Entón, empezamos a pensar como poderíamos facer iso e xurdiu a idea de convertir Compostela un pouco en Buenos Aires e pensar certos espazos de Compostela como se fosen certos espazos de Buenos Aires. Iso se cadra podería funcionar, pero a nós non nos interesa tanto porque preferimos vencellalo con lugares reais de aquí e que a xente poida sentir que eses lugares por onde está pasando pois teñen esa vinculación temática, porque o que fomos vendo ao longo destes máis de 25 roteiros é que canto maior vinculación haxa entre o lugar pois a temática da que estamos a falar, maior interese, maior atención hai e tamén máis aproveitamos o formato do propio roteiro. Entón, para nós esa sería como a primeira pista, analizar moi ben a relación do que contamos co espazo onde o contamos. Unha vez seleccionada esa temática que ten interese para o espazo onde estamos, comeza o proceso de investigación, que é a recompilación de información, dos recursos. Claro, para nós é moi importante ter en conta esta investigación
no contexto en que a estamos facendo. Estamos facendo un paseo, non é unha tese. Non queremos ler absolutamente toda a bibliografía, pero tampouco podemos, para facer un paseo, abrir simplemente unha páxina de Wikipedia e plasmar o que hai aí. Temos que investigar, darlle un pouco de profundidade. Entón, nos para isto, o que facemos é o que lle chamamos unha investigación en liña recta. Collemos a bibliografía máis relevante, facemos unha pequena selección e vamos pois analizando esa bibliografía e sobre todo tomando nota. Aquí ven como a segunda pista que nós tomamos 4 tipos de notas que, en primeiro lugar, vamos facendo unha pequena cronoloxía dos datos fundamentais e de interese, porque iso vai facer que, unha vez nos poñamos a elaborar o paseo, sexa moito máis fácil, xa temos unha pequena cronoloxía, xa podemos ordenar os datos de forma moito máis rápida. En segundo lugar, pois de toda esa información relevante que podamos ir incorporando no paseo, tamén vamos tomando nota. En terceiro lugar, é moi relevante ir tomando nota deses espazos físicos que van aparecendo, pois estamos falando dun certo grupo, pois, eu que sei, das movilizacións do estudantado en Compostela en marzo do 68, pois se nos van aparecendo lugares onde se reunían, bares onde quedaban a tomar algo, vamos tomando nota para despois poder construir esas paradas. Por último, nos tamén é nos moi útil ir tomando nota de todos os recursos que vamos encontrando, porque ao redor destes paseos vamos mostrando imaxes, vamos poñendo audios para enriquecer un pouco o que é todo o que vamos contando. Ademais desas notas, eses 4 tipos de notas, para nós unha terceira pista de como poderíamos crear un roteiro é pensar sempre como queremos que saia ao público, que é o que queremos que o público leve do noso roteiro. Nós temos 2 chaves, que poderían ser outras, pero para nós o fundamental é que o público saia informado e con máis curiosidade sobre o tema. Porque, ao final, un roteiro é algo breve, interésanos esa información, pero sobre todo interésanos xerar esa curiosidade. E para iso xa entramos un pouco no que é a narrativa, que se cadra investigación, definir a temática son como 2 pasos que xa podíades ter na vosa cabeza, pero ás veces o da narrativa é algo tamén moi interesante que podemos esquecer. Para nós, a xente sae informada e con curiosidade dun roteiro se está motivada. E para iso, como nós normalmente temos entre hora e media, 2 horas para contar a información, que é pouco máis que aula e media das vosas, intentamos non tanto que memoricen os datos, senón que poidan comprender mellor a vida e a época da que estamos falando. E para iso mantemos a atención cunha narrativa ou cunha hipótese disparatada. É dicir, cun fío que una todo, que non ten que ir tanto polo académico, polo exacto, senón, por exemplo, para que vexades de xeito máis concreto. Nos temos un roteiro en Compostela que falamos tanto da historia de Compostela como da historia da lingua. E aí xa xeramos un pouco de interese por vincular o espazo coa temática. Pero que, ademais, este roteiro que facemos moito con alumnado, para aumentar este interese, o que facemos é un símil coa lingua galega como se fose unha lasaña. Entón vamos contando como a lingua galega non simplemente ven do latín, senón que había pois un mollo que lle poñemos a lasaña primeiro, unha placa, despois poñemoslle carne, as diferentes linguas que van influenciando un pouco a aprendizaxe do galego como coñecemos hoxe. Entón un pouco darlle unha volta e non ir ao obvio. Tamén, por exemplo, no noso roteiro sobre o centenario do Seminario de Estudos Galegos, poderíamos facer un roteiro moi académico que fose histórico, pero tampouco nos interesa ser excesivamente académicos. O que facemos é, por exemplo, levar a xente aos lugares onde a xente que participaba no Seminario de Estudios Galegos pois tivo encontros festivos, mostramos fotos grupais e pedimos a xente se é capaz de identificar quen está nesa foto, implicamos ao público un pouco e tamén humanizamos esas figuras. Por exemplo, dentro desas fotos que van aparecendo hai persoas que vemos como pasa o tempo por elas e facemoslle ver a xente como, por exemplo, Cuevillas en cada foto ten menos pelo. Que dirás ti? A quen lle interesa que Cuevillas teña menos pelo? Se cadra non é algo interesante, pero sí que é algo que a xente vai quedar con ese dato, vai lle dar curiosidade e despois cando vexan unha foto, pois van ter un pouco máis de interese. Ou tamén,
Por exemplo, isto é algo que podedes facer vos se vedes este tipo de fotos. É moi interesante como Filgueira Valverde en moitas fotos nos decatámonos de que sempre está de fronte, mirando directamente, e Castelao parece que sempre está de lado buscando alguén con quen falar. E estas cousas son detalles pequenos que fan que a xente realmente teña interese, que conecte un pouco coa temática e que despois poida coller os datos que son máis históricos, máis de obras literarias, con outro tipo de cariño, con outro tipo de curiosidade. Entón, unha vez pois damos ese morbo ou creamos esa narrativa, eses datos de interese que vamos anotando, para nós tamén é moi importante sair desa investigación en liña recta tamén para conseguir estes datos. Que queremos dicir con isto? Antes falábamos da investigación en liña recta como coller a bibliografía, seleccionar e ler a bibliografía. Nós moitas veces temos que sair de aí. Por exemplo, hai recursos moi interesantes, accesibles para calquera persoa, como a Galiciana, que ten un montón de xornais da época, que se cadra, se vemos un dato nun libro dun momento histórico, podemos relacionalo con que estaba pasando nos xornais nese mesmo día. E podemos mostrar un xornal que vai facer que a xente viva un pouco máis ese momento e o vexa como algo que aconteceu realmente. E dentro deses xornais, pois, hai recursos fotográficos que tamén podemos sacar. Así, por tampouco estenderme moito, nós tiramos moito tamén de libros de memorias ou de cartas, porque de novo esa humanización. Por exemplo, agora estamos investigando para facer un roteiro sobre Castelao en Compostela. Seguramente incluamos algunha carta que Castelao ten cartas falando con Blanco Amor, prácticamente dicíndolle perdón por facerche ghosting, é dicir, que lle dicía perdón por non contestarte, por favor, non me mates. É algo que é un detalle, pero que humaniza moito a figura de Castelao e despois permítenos contar pois esa represión, ese exilio, con outros toques achegando á xente. Por último, non temos que limitarnos dentro de esta narrativa que construímos e esta investigación a contar punto por punto a biografía de cada persoa e xa está, ou os datos concretos da temática que estamos tratando, senón que é interesante saber que estaba acontecendo, que anécdotas que poñan ao público en contexto pois acontecían na cidade ou no lugar onde estamos contando todo. Nos ás veces tamén incluímos recursos para ampliar todo isto, como intervencións de persoas que foron informantes na investigación, ou ler algún poema tamén daquela época, ou que falase daquela época, ou tamén podemos darlle un pouco de protagonismo a elementos sensoriais, como facer que a xente repare nos sons da natureza e meter iso dentro do paseo, ou incluso que toquen unha rocha ou que toquen algo, porque iso vai ser cousas que a xente conecte e que leven un pouco a aumentar o interese. Unha vez temos isto, a narrativa, a investigación, a temática, é importante tamén saber poñer en orde toda a información. Nos, polo xeral, o que recomendamos é que os paseos non sexan moi longos no espazo nin no tempo, e para iso facemos sempre de 8 a 12 paradas e de 1 hora e cuarto a 2 horas de paseo. Mais a nos parecenos demasiado, e de feito, se falamos de centros de ensino, non adoitamos facer de 2 horas, por exemplo. Tamén é bo, unha vez temos as paradas, ordenalas nun mapa para que teñan unha orde lóxica, non andar para diante e para atrás, senón pois que haxa un percorrido, pero que non sexa excesivamente longo. Para a duración das paradas, nós o que recomendamos tamén é que non sexan excesivamente longas, inda que despois poidamos como enriquecelas coas curiosidades da xente, co que vemos o que a xente atende máis, pero polo xeral o que facemos é escribilas nun Word, os datos básicos, e que non duren máis dunha páxina, porque na nosa experiencia vamos a enriquecelas ou falalas en alto e seguramente acaben sendo demasiado longas se as facemos máis longas que iso. Dentro desta ordenación, a pista que nos podemos dar é que é moi importante prever a accesibilidade do paseo, é dicir, prever que pode asistir algunha persoa en cadeira de rodas, evitar que haxa tamén moitos lugares onde haxa subidas moi pronunciadas, pensar tamén no barullo que haxa ao redor, e nós sempre levamos ese guión fundamental escrito por se acaso para ter sempre para recuperar os datos que vayamos dando ao longo do paseo. E por último, teríamos que decidir un pouco cando e como facemos estes paseos.
Parece algo moi básico, pero non vai ser o mesmo facer un paseo a primeira hora da tarde, que temos máis luz, que un paseo con luz artificial, xa máis pola noite. Tamén é moi importante pensar se dentro disto precisamos entrar nalgún espazo, é dicir, por exemplo, antes mencionabas movilizacións estudantís en Santiago de Compostela no marzo do 68. Se cadra nos interesa entrar na Facultade de Historia, pois vamos ter que pedir un permiso para entrar nese espazo. Dentro disto, a nosa recomendación é que sempre se ensaie o paseo antes de facelo. Inda que sexa quedar con algunhas amizades, para facer o paseo con esas amizades, para ver se a xente realmente mantén o interese, para ver se ten sentido a orde de paradas, o que camiñamos entre as paradas. Nos, por exemplo, para contarvos así algunha anécdota, nos primeiros paseos houve algún problema porque xusto puxemos o paseo no horario que na zona bella aquí en Compostela teñen de carga e descarga. Entón, de súpeto, había moitísimo barullo, a xente non se enteraba, ou sí que se enteraban, pero desconcentraba moito. Tamén en Pontevedra algunha vez nos ten cadrado con algún evento, entón é moi interesante prever todo isto, que ás veces simplemente pensamos, pois vamos este mércores porque cadra ben entre os horarios que nos temos, pero a cidade tamén ten os seus propios horarios. Nos concretamente sí que para institutos e para público xeral contamos cun sistema de radioguías que nos permite non facer tanto barullo, non ter que proxectar tanto a voz e ter grupos de entre 30 a 35 persoas. E tamén as fotos, por exemplo, imprimímolas en A3 para que se vexan mellor e para pasalas ao redor da xente, e sempre somos polo menos 2 persoas guiando para poder achegarnos a xente e mostrar as fotos. Eu non quero estenderme moito máis. Con estas pistas espero que vos sexades capaces de deseñar os vosos roteiros, pero sí que é certo que se vos interesa saber que roteiros temos nós, deixo vos aí a ligazón, porque temos como unha lista cos datos mínimos de cada roteiro, e tamén se vos interesa podedes escribirnos, despois deixo aí o correo final, porque de algúns destes roteiros mesmo temos versión web para que poidades facelos vos pola vosa conta por Compostela, escoitando os audios do que diríamos nas paradas, vendo as imaxes, pero temos moitos roteiros que podemos adaptar para o alumnado, por se hai alguén aquí, profesorado, que vos interese facelos. Eu, por exemplo, trouxemos aquí 3 exemplos breves de cousas máis relacionadas co que é a memoria e co que ides tratar nestas xornadas que fixemos recentemente. Ese primeiro paseo que vedes aí á esquerda, Venceremos Nós, é precisamente un paseo que comentei algún exemplo ao longo da presentación, que foi un paseo que deseñamos arredor das movilizacións do marzo do 68 en Compostela, que antecederon incluso o maio do 68 francés. Tamén temos un paseo que realizamos recentemente dentro da iniciativa Compostela en Conflicto, que todos os anos facemos un roteiro arredor dun conflicto en Compostela, e este foi arredor do ano 75, un pouco como ese ano en que morre o dictador, como está a cidade, que cousas acontecen, que movimentos hai, que protestas hai, e foi un paseo así tamén moi interesante que recuperaba esa memoria. E tamén facemos roteiros en Pontevedra, non temos tantos, pero, por exemplo, é especialmente interesante este de Mañá será outro día, que relacionamos un pouco a cidade coa literatura e co exilio, tanto por xente que estivo exiliada, como chegou esa literatura a Pontevedra, como se viviu ese momento histórico en Pontevedra. E se vos interesa este concretamente, o 9 do mes que ven vai haber unha sesión en Pontevedra aberta que vos podedes inscribir, que é completamente gratuito, e así tamén pois vedes un pouco máis en práctica todo este rollo que vos acabo de contar. E nada, moitas grazas, tedes aí o noso correo por se queredes algo máis. Se me deixades facer un comentario, vou facer unha propaganda do libro. El non o sabe, eu no último ano que estive na AMPA do cole con miña filla, nos sí que os chamamos para que nos fixesen roteiros con, bueno, daquela era coa AMPA. Os rapaces encantoulles a verdade, e logo eu sempre que podo vou aos que organizan. Co cal, se tedes planificado ou pensades facer algún roteiro co alumnado, mirade a páxina que paga a pena. Vale, sinto, pero moitas grazas. Onde hai que facelo, hai que facelo. Se tendes algunha dúbida, curiosidade que queirades saber, preguntadle a él. Pues nada, veña, moitísimas grazas a todos. Moitas grazas.